no, María va a ser Sí, o pensabais que fuera en... No, eu podo intentar falar en galego, pero... Podemos, claro. Vale. A la 1:15 intentamos acabar porque te tiempo. Por eso. Bueno, pues buenos días. Un placer estar hoy aquí en este evento organizado por Ecovas. Inteligencia artificial, unha cuestión de xénero. Muchas gracias a todas las personas que estáis aquí presentes y a todas las que nos están viendo por virtual, en remoto. Y quería, en primer lugar, agradecer que Ecovas me haya invitado a moderar esta mesa, donde tengo por compañeras 3 mujeres extraordinarias que van a compartir con nosotros pues, todos sus conocimientos sobre, sobre este tema tan candente como es la inteligencia artificial, y hablaremos de un poco de sus grandes ventajas, de los grandes desarrollos que nos ofrecen, pero también vamos a hablar de los grandes debates y conflictos éticos, sociales, políticos, económicos que están detrás del desarrollo de la inteligencia artificial al nivel que ya tenemos. En la mesa, como decía, tenemos a Ángeles San Román, aquí a mi lado. Ángeles San Román es la directora del CINTEX, que es el Centro de Investigación en Tecnologías, en Energía y Procesos Industriales, ¿no? de aquí, de la Universidad de Vigo. Es su directora. Ella es catedrática en Ingeniería Química y bueno, una autoridad para hablar del tema de hoy. También contamos con Rebeca Díaz, que la tenemos ahí, perteneciente a Atlantic, pero ella en este momento es la directora de la Escuela Superior de Ingeniería de Telecomunicación en la Universidad de Vigo y es catedrática en el Departamento de Ingeniería Telemática, ¿verdad? Con lo cual nos va a aportar pues, una visión muy complementaria, yo creo, de la de Ángeles. Y por último, en la mesa tenemos a María Loureiro, que es la directora científica de Ecovas. Buenos días. El Centro de Investigación Interuniversitario de Economía y Empresa para la Sociedad, que es el ente organizador de esta mesa redonda. María es también, aparte de directora de Ecovas, es catedrática en el Departamento de Fundamentos de Análisis Económico en la Universidad de Santiago de Compostela. Es experta en temas de desarrollo sostenible y tengo que decir que me acabo de enterar ahora mismo que ya sabía que tenía varios premios, pero es que le acaban de conceder justamente esta semana, ayer, ha salido en prensa que el Concello de Santiago de Compostela le ha otorgado uno de los premios Mujeres de Compostela 2026, con lo cual, pues... Parabéns. Muchas gracias. Vale, pues entonces iniciamos ya. No voy a presentar más, no voy a comentar más sobre las ponentes, porque lo que quiero es que sean ellas precisamente las que se presenten en relación con el tema de hoy. O sea, en relación con la inteligencia artificial, cómo se sitúan, cada una que nos cuente algo de esto. ¿Empiezas tú, Ángeles? Bueno, pues por invitada. Bueno, pues antes de nada, buenos días y sobre todo, bueno, me alegro, es que no paro siempre de mandarte mensajes de enhorabuena por los premios que vas recibiendo.
Y como no, es también una alegría ver que de alguna manera el trabajo que llevas realizado durante estos años tiene su recompensa final. Antes de nada me gustaría agradecer el participar en esta mesa, sobre todo yo creo porque como centro de investigación parece como que andamos un poco separados y no es así, ¿no? Creo que hay que intentar organizar más eventos de estas características en donde se vea un poco que los centros tienen muchos temas en común y que debemos de intentar trabajar y aunar esfuerzos para avanzar de la mejor manera posible. Bien, os explico primero, antes de nada, dónde estoy, cuál es mi centro, para que también tengáis un poco una idea, porque cada centro es muy distinto y muchas veces nos pasa cuando hablamos con un colega que no es exactamente de nuestra área de conocimiento, parece como que no nos entendemos, ¿no? Porque cada uno ve las cosas desde otro prisma, ¿no? Bueno, ¿qué es el CINTEX? Pues como muy bien dijo Coral, es un centro de investigación en tecnología, energía y procesos industriales. Por lo tanto, ya os podéis dar cuenta que estamos estrechamente relacionados con todo lo que tiene que ver con aspectos relacionados con ingeniería, procesos industriales, energía, es decir, nos nutrimos fundamentalmente de personal con una formación ingenieril fundamentalmente. Bien, voy a empezar por temas relacionados con género porque yo creo que también es bueno que pongamos un poco la situación, puesto que el título es Inteligencia Artificial, una cuestión de género. Bueno, primero habría que ver cómo es la situación de nuestro centro, ¿vale? En los últimos años el porcentaje de mujeres que tenemos en el centro más o menos se mantiene estable. Unos años puede ser que tengamos el 33, otro el 34, otro el 35, pero volvemos al 33 y así sucesivamente. Las fluctuaciones siempre son en torno a ese valor. Eso no quiere decir, por lo tanto, el porcentaje de mujeres que tenemos en el centro es bastante más elevado que el de hombres, pero no por ello la valía es inferior, ni mucho menos. Un dato además muy significativo es el dato de este año. Tenemos ahora mismo 40 proyectos en marcha y de esos 40 proyectos en marcha, 19 están liderados por mujeres. Por lo tanto, ¿eso qué quiere decir? Que bueno, tenemos un porcentaje menor, pero la capacidad de nuestras mujeres es muy elevada. Sí que es verdad que si nos ponemos a analizar un poco la situación en cuanto a los grados, nos damos cuenta que los que son los grados de ingeniería siempre tienen unos porcentajes muy pequeñitos de mujeres en el aula. Estamos hablando de porcentajes que pueden estar en torno a un 20%, dependiendo que sea ingeniería mecánica, ingeniería eléctrica, pero curiosamente vemos que eso cambia si estamos hablando de ingeniería biomédica. Ahí los valores ya están en torno a un 50 o 55%. O en el campo en el que yo estoy, que es la ingeniería química, en donde también ese porcentaje es en torno a un 35 o 40%. ¿El por qué? Es difícil, pero básicamente parece que todo lo que está más relacionado con el cuidado parece como que es más afín o más cercano a lo que las mujeres perciben como lo que pueden desarrollarse o cómo se pueden desarrollar en un futuro. Yo creo que eso también hay que intentar trabajar, ya lo hablaremos a lo largo de esta mesa, pero fundamentalmente es verdad que todo lo que son carreras como enfermería o todo lo que está más relacionado con el cuidado, hay un porcentaje superior de mujeres con respecto a otras en las que, bueno, no está tan ligado a ese cuidado, ¿no? Comentaros lógicamente con respecto a lo que es la integración de la inteligencia artificial. Lógicamente, en un centro en donde básicamente nuestras líneas de investigación se apoyan en el desarrollo de procesos, en la optimización de procesos, el uso de la inteligencia artificial, bueno, pues para nosotros es una ayuda fundamental, es una herramienta transversal. Realmente la inteligencia artificial es tanto de utilidad tanto en un área económica como en un área ingenieril, pero lógicamente a nosotros nos ayuda sobre todo pues, en el desarrollo de, por ejemplo, optimización de procesos, en el desarrollo de códigos, pues, por ejemplo, para distintos programas informáticos. Por lo tanto, sí que es una gran ayuda y yo creo que sabiéndola utilizar nos puede de alguna manera ayudar mucho. Y en el campo de la educación, igual.
porque lógicamente hoy en día lo que es la docencia, tal y como la veníamos desarrollando hasta ahora, va a cambiar sustancialmente. En nuestro centro estamos lógicamente intentando aplicar todo lo que son estrategias de inteligencia artificial y en concreto estos días hemos tenido unos cursos de formación. ¿Por qué? Porque hay aspectos, por ejemplo, que tienen que ver con la gestión propiamente de lo que es el centro, que yo creo que hoy en día hay muchas herramientas que podemos utilizar para reducir la carga de trabajo. Por lo tanto, son aspectos que de hecho deberían de ir un poco de la mano de todos los centros, porque las herramientas podrían ser de utilidad para todos, ¿no? Y no ir cada uno rompiéndonos la cabeza, sino que reunirnos y de alguna manera, bueno, pues estructurar y desarrollar herramientas que fueran de utilidad para todos los centros. Yo creo que eso es una tarea que tenemos ahí y que tenemos que empezar a trabajar en ello. En cuanto a la cuestión de género, lógicamente aquí hay un tema que tenemos que tener en cuenta, que claro, si nosotros consideramos la inteligencia artificial, está claro que la inteligencia artificial es un algoritmo. En principio se mueve con códigos, no debería de tener un sesgo, ¿no? El sesgo lo tiene porque las personas que utilizamos la inteligencia artificial vamos nutriendo ese algoritmo y de alguna manera va reproduciendo lo que nosotros pensamos. Y eso al final, cuando escribes un prompt, lo escribes rápido y no te paras a tener en cuenta que tienes que escribir de una manera determinada, sino que escribes rápido y corriendo y se te olvida que el que estés incluyendo o no aspectos de género. Por lo tanto, son aspectos que tenemos que ir poco a poco puliendo. Y por otra parte, también es importante que tengamos en cuenta quiénes son los que desarrollan esos algoritmos. Os estaba comentando que en mi centro el porcentaje de mujeres es de un 33%. Pues imaginaros que nos va a pasar lo mismo y en los títulos de ingeniería informática los porcentajes creo que andan por ahí, entre un 20 y un 30%. Es decir, nos encontramos en una situación en donde los desarrolladores de todo lo que viene detrás de la inteligencia artificial están principalmente masculinizados. Por lo tanto, de alguna manera, eso también se va a ver en el momento que salga a la luz ese producto. Vale. Por lo tanto, bueno, yo creo que ahora era un poco una introducción para un poco dejaros claro cuál es mi centro, en qué situación se encuentra y haceros ver un poco bueno, de alguna manera cómo está ligado con todo lo que es la IA hoy en día. Sí, muchas gracias, Rica. Non sei se se me oye ben. Entendo que sí. Vale, pois eu fago así un resumen, tamén intento ser breve, vale? Do que me comentabas ti, Coral, de como me defino eu, de como impacta o meu traballo a IA. Pois, en primeiro lugar, quería ao mellor mencionar o feito da Escola de Enxeñería de Telecomunicación como directora dentro da parte da docencia. Por unha parte, gustaríame decirlle a Ángeles que é un pouco optimista porque as porcentaxes que ti dis son moito máis baixas. Os últimos datos que temos do portal de transparencia da Vigo e de outros portales de outras universidades son bastante máis baixos que ese 20%, 30% que ti falas. O mellor no teu centro é así, pero na parte docente non. Nos en Teleco no 2008 tivemos o noso pico de mulleres de entrada, un 40%, e desde entón vamos baixando. Con fluctuacións en torno ao 20, 23, 18 nos últimos anos. Hai esas fluctuacións e iso é o que hai. E nós somos dentro das enxeñerías unha na que o número de mulleres ainda non é tan baixo como noutras. Se entramos na parte de informática ou outras enxeñerías tradicionalmente ainda máis masculinizadas, os porcentaxes son ainda peores, cerca do 15, en algúns casos do 7 ou do 8%. De entrada, están falando de estudantes de entrada. Respecto a como impacta a inteligencia artificial na docencia e nos centros educativos, en concreto na universidade, en primeiro lugar, impacta porque, queiramos ou non, estáse usando xa. Todo o alumnado está usando inteligencia artificial, especialmente a xerativa, e tamén está usando o profesorado. Entón, nós desde Teleco, conxuntamente coa Escola de Enxeñería Industrial e de Enxeñería de Minas, desde este ano estamos facendo un piloto para ver como organizar este impacto da mellor forma posible, axudar a canalizalo de forma que o alumnado poda usar esta ferramenta
de unha maneira competente e segura, e o profesorado igual. Porque, queiramos ou non, e aquí xa entran as opinións de cada quen, esta é unha ferramenta potentísima, afecta transversalmente a todo, cambia moitas cousas, a forma de enseñar e a forma de aprender tamén, e o noso alumnado, cando saia ao mercado, vai ter que utilizar estas ferramentas para ser máis eficiente nos seus traballos. Entón, o que debemos enseñar é como se usa de unha maneira organizada, boa e, sobre todo, segura, mantendo a privacidade da información, que isto é unha cuestión moi importante. Desde o meu punto de vista como investigadora, pois no meu equipo de investigación nos traballamos en inteligencia artificial distribuída. Eso que quere decir, que é un nome así un pouco raro. En lugar dun algoritmo enorme, moi potente, que necesita un centro de datos gigante para poder executarse con moita información, pois nós o que traballamos é como desagregar eso en pequenas pezas, digamos, ese algoritmo está distribuído en distintos elementos de distintos ordenadores ou elementos de cómputo e traballan como un enxamio. En que traballamos nós, en concreto? Traballamos en intentar reducir o impacto das comunicacións, que poidan traballar sin intercambiar demasiada información, que poidan traballar de maneira que ese intercambio de información sexa privado e seguro, porque isto é a vertiente da que todo mundo se preocupa tamén, a parte da privacidade e da seguridade da información. Desde o punto de vista de Atlantic, pois nós somos un grupo máis que colaboramos con o resto dos nosos compañeiros do centro e, por suposto, se as siglas veñen de tecnoloxías de telecomunicación, que é o que nos une a todos, pois a inteligencia artificial non é que haxa que integrala, é que nós levamos traballando nese campo desde hai moitísimos anos. Porque na parte de procesamento de imaxe, na parte de procesamento de vídeo, que agora todo o mundo pode utilizar este software que fai maravillas, non? Pois xa nos traballábamos nese tipo de cousas antes, cando estaba empezando. A inteligencia artificial realmente non é novedosa como tal, como concepto. O que é novedoso é que coas tecnoloxías de comunicacións e computación actuales eso ten un tempo de resposta inmediato, entón universalízase. Pero o que é a base xa existía moita dela, non toda, pero moita dela, sí. Vale. No meu impacto persoal, a min preocúpame bastante, a parte do que comentei da investigación, da docencia, e tamén como xestora dentro do meu centro, como directora, preocúpame moito o impacto desto na adolescencia, daí na adolescencia e os sesgos, os nesgos que hai. Bueno, desde hai algúns anos, pois eu fago algunhas actividades de divulgación, en concreto, pois intentando concienciar dos nesgos que ten a inteligencia artificial, que normalmente pensamos que son debido ás persoas que traballamos nesto, por suposto, as persoas temos nesgos, e de alguma maneira natural trasladamos eso que iramos ou non ao que traballamos, pero moitas veces o nesgo tamén está nos datos. A inteligencia artificial traballa con volúmenes de datos enormes. Eses volúmenes de datos moitas veces son volúmenes de datos antigos. Eses volúmenes de datos antigos non están sesgados, non están organizados por xénero, nin por raza, nin por idade. Son datos collidos na súa época, pois, sin ter en conta este tipo de parámetros ou variables demográficas ou condicións das persoas. Por suposto, se traballamos con datos antigos, datos que non están ben organizados, ou incluso se agora seguimos esa estela e como teñamos eses datos, collemos datos na mesma línea, pois claro que influi. Os algoritmos están sesgados tamén, teñen sesgos. Moitas veces son non intencionados, pero non debemos esquecer que en algunhas situacións sí que interesa introducir estos nesgos, vale? Isto xa é un tema bastante máis complicado. E por que preocupa todo isto? Por que me preocupa a mí, sobre todo nos adolescentes ou nesas idades nas que todo é novo e todo parece que o que é de fora ten máis impacto que o que se enseña nos centros ou nas familias, están máis a merced deste tipo de cousas que, ademais, si sempre houve nesgos, e despois podemos falar na medicina, é un dos campos de exemplo máis típicos, na música, por exemplo, nas grandes orquestas, bueno, isto é un exemplo super típico, que a veces pensamos sempre en cousas. As orquestas agora, moitas delas teñen as filarmónicas de facer as audicións a cegas,
de repente contratan máis mulleres músicos. Hai algunhas orquestas famosas en Europa porque non contrataban ninguna muller músico. Quero decir que non é solo... Estos temas xa existían. Cal é o problema coa IA? A inmediatez e o impacto. Calquera cambio nun algoritmo agora é unha cuestión de nada, semanas, menos incluso, que poida estar, teña impacto en todos os teléfonos móviles. Antes había uns procesos de divulgación desto máis cansinos, máis lentos. Segundo, esa inmediatez e, por suposto, o impacto que ten. É un impacto global. E para deixar unha frase positiva, pois se ese impacto e esa inmediatez é así, tamén se corrixe, o impacto e a inmediatez tamén nos axuda. Entón, eso é a mensaxe que me gustaría deixar así de primeiras. Moitas gracias. Bueno, pois moitas gracias polas vosas contribucións. Eu, antes de nada, grazas, Coral, por a túa, como sempre, empatía. Grazas aos que estades aquí e aos que estades en liña. Moitas grazas por vir hoxe. Eu estou moi contenta de que teñamos este acto aquí en Ecovas e que o fagamos con xente que do Cintex e de Atlantic. Facíame especial ilusión como directora científica, pero os meus compañeros de Ecovas tamén, porque penso que efectivamente o futuro está en tender pontes. O noso centro de investigación ten como punto importantísimo, como central, a análise da sustentabilidade. Facémolo desde a perspectiva da economía e da sociedade, pero tamén desde a perspectiva ambiental e cultural. Entón, por tanto, parecíanos fundamental ter esta xuntanza e cando vimos que este ano para celebrar o 11F se escollera o tema de inteligencia artificial, dixemos, pois temos que facer algo cos outros centros da Universidade de Vigo onde están a traballar e a desenvolver moitos dos algoritmos e moitas das cousas que veremos nos no futuro, non? Pero o noso interese é non somente coñecervos, que xa é moito, empezar a establecer pontes, que tamén é fundamental, que é moi importante. O que ti decías, Ángeles, de ao mellor compartir enseñanzas e ver como podemos utilizar e mellorar tamén a nosa xestión, cando é tan tediosa, cando como vamos a facer para meter todas as publicacións neste formato, teño que ir recortando. Non, seguro que hai unha maneira, e seguro que hai, pois eso. Todas esas cousas sí que son fundamentais para ter mellores centros, non? Entón, nós, como usuarios da IA, temos moitas inquedanzas, moitos intereses, vemos que é unha, por suposto, unha tecnoloxía disruptiva, transgresora, etc. E o que non podemos facer é como quedarnos como axentes pasivos. Temos que actuar e tomar parte neste debate, pois traendo a colación pois, os nosos intereses, as nosas inquedanzas, as nosas preocupacións, o que sabemos e o que non sabemos. Pero temos que facer unha sociedade máis resiliente desde todas as perspectivas. Entón, para Ecovas, este era un tema importante, no, a tratar, e aínda que non temos os chamémoslle dentro da composición de Ecovas, hoxe en día estamos bastante equilibrados en materia de xénero, en torno ao 50%, incluso temos unha porcentaxe agora mesmo un chisquiño máis alta de mulleres que de homes. Ben, é certo que isto é puramente circunstancial en determinada maneira, hai que traballalo. A igualdade sempre hai que traballala, e como consecuencia diso, pois tamén temos que estar atentos a todo o que poden ser pois determinados tipos de tecnoloxía que non fan a que a muller este tan presente como debería, non? Entón, como nos impacta a IA en Ecovas ou que facemos con IA? Queremos facer moitas máis cousas, por eso estamos aquí, non? O ámbito de xestión, desde logo, que pode ser moito máis productivo, pero non somente a cuestión centro, senón a cuestión persoal. Definitivamente a IA nos pode librar de moitas tarefas monótonas, aburridas, que agora se fan de maneira moito máis rápida. Pois ben vida sexa, e aí estamos para aprender, non? Pero facendo eso tamén queremos ocasionar o menor impacto ambiental posible, entón como consecuencia temos que estar atentos. O mellor non é un modelo de linguaxe grande o que temos que empregar para determinadas ferramentas ou para cousas concretas, é outro tipo de ferramenta máis básica, máis sinxela, máis doada. Entón, pois por eso, non queremos participar no que é a distribución de coñecemento da IA aplicada ao mundo da docencia, aplicada ao mundo da investigación e aplicada ao mundo da xestión. Na docencia, definitivamente, claro que impacta, claro que sí. Achega desde unha perspectiva positiva moitísima información. Entón, temos as xeracións que máis acceso de información tiveron nas aulas. É abraiante. Xa comentas algo e xa está alguén lendo na que toque, non digo no chat en GPT, que pode ser, pero na IA que toque. Entón, temos unha xeración diante que é a xeración con máis información do mundo. Nunca houve unha xeración que tivera tanta información. Pero unha cousa é información e outra é criterio. Entón,
claro, temos que seguir a traballar e aí aparecen cousas moi interesantes, no? De como se está volvendo a pensar desde unha perspectiva da ética, da filosofía, da moral, no? Porque como creamos criterio en persoas con tantísima información. E hasta que punto é lícito, ético, e cales son as barreiras para crear criterios. Pero ben é certo que sí, moitísima información, pero pouco criterio. Entón, como lles axudamos a mellorar, non? E non que sexa eu a persoa máis acaída para fazer ese traballo, ni moito menos, non? Entón, pero é unha cuestión super interesante. E todo, de novo, volve a ser cuestión de, bueno, o máis interesante que facemos os seres humanos é plantexarnos moi boas preguntas. Entón, penso que debemos seguir pensando e empurrando en como podemos facer a nosa docencia mellor, máis integrada co mundo actual e como podemos crear e xerar curiosidade, non? Curiosidade como motor do ser humano que move a mellor a toma de decisións. Entón, despois temos o ámbito que non é menor que o ámbito da investigación e da ciencia. Hoxe saía en El País, ademais na portada online, un estudo super amplo que fixeron con miles e miles de artigos científicos que saliu publicado en PLAS Biology, onde basicamente indicaba que a ciencia feita por mulleres é menos, como lle indicaban eles, é menos creíble, textualmente. Máis de 36.000 estudos foron revisados e consideraron que dentro deses estudos no eido da bioloxía e asociados, unha grandísima porcentaxe de estudos feitos por mulleres son menos citados en termos medios, menos creíbles e lles leva moito máis tempo ser publicados. Porque o revisor de turno, cando non é unha revisión por pares cega, a descubrir que eres muller, pois sempre considera oportuno facerche unha preguntiña máis. E como consecuencia, incluso falaban de que definitivamente había unha porcentaxe de abandono dentro do que é o proceso de publicación máis ampla de mulleres que de homes, porque, claro, se ir pola cuarta revisión non é prato agradable para ninguén. Entón, ese é un problema, non? Estas dificultades que temos cara a mellorar o que son os nesgos e a facernos máis competitivas, que tamén como mulleres investigadoras, como podemos facer que a nosa ciencia teña tanto impacto como pode ter pois, a dos nosos compañeiros, non? Entón, temos que aprender a facer iso, e no centro que estamos a facer agora mesmo é simplemente primeiro dotamos os nosos investigadores e investigadoras dunha ferramenta que ten determinadas garantías en termos de calidade científica e demais, pois para axudar en búsquedas bibliográficas e demais, pero tamén queremos dotar o que son os nosos investigadoras e investigadores de máis información, de que entendan moi ben cales son os límites éticos da utilización dos LLMs, por exemplo, ou de calquer outro ámbito do seu estudo. E para iso vimos ter, por exemplo, unha xornada a última semana deste mes, non? Vimos ter un workshop que nos van a vir impartir de como sacarles rendimento a estas novas tecnoloxías no ámbito da economía e da empresa e de ciencias sociais en xeral, pero a maiores, cales son os límites que temos que ser conscientes de ter e conscientes de como traballar con estas tecnoloxías. Un problema que temos, como ben dixestes, é que son moi transgresoras, disruptivas, etc., pero foi de hoxe para onte. Entón, claro, non tivemos cercais suficiente información ou suficiente tempo para facer unha reflexión en profundo. En algúns dos ámbitos xa máis persoais, como profesora, investigadora e editora de revistas, atópome que ás veces eu mesma tampouco sei establecer un límite. Poñevos un exemplo. A maioría das revistas en economía e empresa, por non mencionar todas as de ciencias sociais, nos indican que debemos facer alusión a se temos empregado ou non algún tipo de instrumento baseado en IA que nos axudara no que é a redacción do texto, que nos axudara no que é a presentación do manuscrito ou na búsqueda bibliográfica. Ben, cando eso se fai, hai distintas maneiras de facer o disclaimer, non? De que empregaches IA no teu texto. Hai maneiras máis suaves, máis incesivas, etc. Pero ben é certo que tampouco temos claro como editores cal é o límite. E aí mestúrase estas novas ferramentas que che dan un montón de información que poden ser superinteresantes ca cultura base e cos nosos nesgos culturais. E curiosamente, lamentablemente, ti non recibes da mesmo xeito un manuscrito que che fai o disclaimer por un individuo, chamemos unha persoa sueca, non? Que por unha persoa que che fai o disclaimer que o mellor está nun país que non ten tantos accesos tecnolóxicos, que non ten tanta capacidade, que non ten tanto coñecemento.
cando o mellor o uso e non abuso da tecnoloxía foi máis a caída no país máis pobre que no máis rico. Non? Entón, hai moitas cuestións, moitas dúbidas, moitas circunstancias que temos que reflectir. Non? Isto pasou unha semana pasada, unha persoa pois, fixo o seu disclaimer sin ningún tipo de problema, demais, e o artigo foi para adiante. Porque outro problema derivado, cando falamos de investigación, é que todas estas ferramentas que se puxeron aí aumentaron moitísimo a calidade esperada do teu manuscrito, desde unha perspectiva xa lingüística. Hoxe en día, eu como editora, se vexo un paper que non está ben escrito demais, teño que retornalo de inmediato. Desk rejection, lamentablemente. Eso é o que me piden. Pero, se vexo un que este escrito por IA ou apoiado en IA, donde se fai a disclaimer, pero a idea é boa, se ve que o autor contribúe, está ben presentado, doulle para adiante. Entón, hai moitos motivos e cuestións éticas e circunstancias para debatir, para pensar e para reflectir. Non? No ámbito máis da investigación de Ecovas, pois hai distintos grupos de investigación que están máis inversos no que é a investigación do que é o impacto propio da IA. Por exemplo, hai compañeiros que traballan en ciberseguridade que están vendo cal é o impacto dos ciberataques en xeral e como a IA tamén, como hai un antes e despois da emerxencia da IA no que son os ciberataques e o impacto económico que eso ocasiona. Non? Pero máis aló tamén hai que referirse un pouco ao que comentaba desvós xa Ángeles e Rebeca sobre o impacto do que ten a IA no que é xa non só a investigación, senón tamén a información xeral habitual que recibimos. O impacto dos bulos, o impacto desta nova sociedade, non? Que estamos creando. A mí, personalmente, a cousa que máis me preocupa, estes cambios sociais que estamos a ver, esta radicalización de determinados tipos de pensamento, non ás veces moi sustentado, pero debido a esa inmediatez, debido a que chegas a calquera, debido a que se están creando unhas novas formas de relación cultural, social, cambiando as barreiras e demais, ás veces nos atopamos con circunstancias preocupantes. Eu traballo, como algunhas de vos saben, economía ambiental, e un tema que xurde agora moitísimo en catástrofes é a información. Como agora mesmo tamén a información está a mudar e como son as redes sociais as provisoras da primeira información ante un evento catastrófico. Eso, ata aí, todo ben. O problema máis grave é que a información máis relevante no ámbito dos eventos extremos tenden a ser bulos. E como consecuencia tenden a distribuirse moito máis rápido que as noticias normais e estándares. Eu teño un estudo que acabamos de facer sobre a Dana de Valencia, onde vimos que basicamente foron bulos de determinadas contas que identificamos as que barreron a información científica que estaba mandando a EMET, entre outros organismos institucionais e reputables con información veraz. Eso me preocupa moito. Preocúpame que non vivimos nunha sociedade, temos moita información, pero temos tamén moita mala información, o que lle chamaban en inglés a misinformation. E desde unha perspectiva social, de cambio social, de relación co medio, pois preocúpame moito todos estes novos xurdires de vagadas de mala información. Non? Podía seguir falando, non? Pero ben vedes que en ciencias sociais recibimos e tamén xeramos IA. No ámbito máis cuantitativo da investigación económica, aí levanse feito modelos econométricos que hoxe en día lle chamaríamos algoritmos desde hai anos e anos e anos. É base, é unha parte ampla do que é a nosa investigación científica tamén no centro. Non? E estamos acostumados, entendemos a vosa linguaxe e cada vez nos achegamos máis a linguaxes de programación como Python ou outras. Non? Entón, aínda que non sexamos enxeñeiros per se, que non nos somos nin pretendemos serlo, sí que temos un interés lícito e pensamos que podemos aportar o noso graíño de area no que é esta revolución, chamalle revolución tecnolóxica, moito máis aló da revolución industrial. Non? Vos dou de novo as grazas por ter vido hoxe, porque me parece superinteresante. Deixo aquí por agora. Pues creo que ya hemos visto que algunas de las enormes posibilidades que da la inteligencia artificial en las diferentes dimensiones que hemos hablado. Poder hacer un estudio para ver los sesgos de género en las evaluaciones y la publicación final en las revistas académicas
eso se puede hacer gracias a la inteligencia artificial, si no, al final estaríamos con estudios de 100, 200 artículos que no nos llevan a ningún lado, y a la vez, como habéis comentado, hay toda una serie de problemática asociada o peligros asociados a estas nuevas tecnologías, ¿no? Sobre todo en la dimensión que comentaba Rebeca, ¿no? Que ahora es la accesibilidad, efectivamente. Esto no es que sea estrictamente nuevo, sino que ahora, exactamente, en nuestro móvil podemos estar recibiendo constantemente posibilidades o bulos, o sea, quiero decirte, ¿no? Todo a la vez. Por eso me gustaría, en este momento me gustaría que sobre todo Ángeles y Rebeca, nos comentáis un poco sobre la dimensión tecnológica de los conflictos éticos que hay alrededor de la inteligencia artificial. O sea, necesitaríamos una inteligencia artificial más transparente, más equitativa. ¿Cómo es posible que haya todos estos sesgos en los algoritmos? ¿Y qué consecuencias tiene el reconocimiento facial, en el lenguaje que utilizan y las consecuencias que tiene en nuestro día a día, o que puede tener en el futuro en nuestro día a día? A ver, un dos temas máis candentes en IA agora mesmo é o que chaman explainability e a explicabilidade dos algoritmos. Os algoritmos, hasta o momento, ti usabas un algoritmo, non sabías nin como se fixera o algoritmo, nin con que datos se entrenaban, nin para que... Bueno, sí, sabías para que se usaba. Vendíanche como se che venden un coche, e dixe que vale para todos os camiños. E despois resulta que o que tes é un tractor que está moi ben para un tipo de camiño, pero se vas pola autopista non vai ben. Entón, isto era algo parecido. Por exemplo, hai un exemplo moi típico que, ademais, foi bastante candente hai uns anos, sobre o recoñecemento facial. E o sesgo enorme que tiña coas mulleres, especialmente se eran mulleres de color, mulleres de tez oscura. É que directamente poñían o teléfono así e non recoñecía que había unha cara. Para recoñecer que había unha cara tiñan que poñer unha máscara blanca. Non, ese é un exemplo super típico. Esas cousas, ese software que estades ao mellor pensando, bueno, estábase vendendo, estaba falando do principio deste tipo de algoritmias. Pero é que os principios son importantes, porque se empeza mal, é difícil despois retomar. Entón, estes algoritmos xa se estaban funcionando nos teléfonos, vendíos grandes empresas. Vendía, pois, bueno, estaban nos estudios, tampouco. Unha empresa coreana especializada en facianas, tamén IBM, Microsoft tamén tiña algoritmo de identificación de persoas, non? Ese algoritmo vendíase como para calquera persoa, pero non funcionaba ben para todos. Entón, o problema da algoritmia era dúas cousas. Primeiro, como se diseñou, e segundo, como se vendía. Porque a mí, se me vendes un Ferrari e me dis que para ir polas autopistas, pois eu vou co Ferrari polas autopistas, xa non me meto polas pistas, xa sei que non vale para eso. Creo que tamén había un problema con el color de la piel, ¿no? Sí, Porque lo que según decía el antes, brillo... as mulleres de tez oscura, e canto máis oscura, había un estudio feito, había 5 categorías de tono oscuro de pel, e coa categoría máis oscura non funcionaba en absoluto. Pero cando vos digo que non funcionaba é que a pregunta que se lle facía non era que recoñecera a miña cara como Rebeca, era poño a miña cara e a pregunta era é unha muller ou un home? A posibilidade de resposta é un 50% se botamos unha moneda, non? Bueno, pois o algoritmo coas mulleres de faciana máis oscura tiña un acerto de un 62%. Eso é pouco máis con a moneda, eso non funciona. Vale? Porque ás veces dices, funciona un 70%. Bueno, depende da pregunta. Pero se a pregunta é binaria, un 70% non é un gran éxito, vale? Entón, por que isto non funcionou no seu momento? Porque a venta estaba mal feita, eso por un lado, e segundo, o algoritmo non se fixera entrenando cos datos que tiña que entrenarse. Non estaba ben entrenado, vale? A razón última é fundamentalmente esa, porque despois, unha vez feito o estudio, unha vez amosado o problema, entrenouse como se tiña que entrenar e a algoritmia funcionou moitísimo mellor. Vale? Entón, os algoritmos teñen que valer para todo. Se un recoñecemento facial para calquera faciana, pois ao mellor non, se queremos que sexa moi preciso. Pero entón tens que explicar. É como cando compras unha lavadora, pois de categoría A, B, C, A++, pois é o mesmo, que teña unha etiqueta. Esa é a parte de explainability, de explicabilidade. Aí hai moita tendencia en Europa, sobre todo, intentar regular pois a maneira na que se
explican os algoritmos. Vale. Despois hai algoritmias que son moi complexas que non é fácil saber como funcionan realmente. Ti entrenas, pero non é sinxelo, esa explainability non é directa. Vale. Eso xunto cos propios algoritmos en sí, que ás veces están sesgados por cousas antigas. Por exemplo, Amazon hai unhos anos sacou unha algoritmia para poder axudar a filtrar os expedientes de petición de empleo, os CVs que diñan. Recibían tantísima información que non podían xestionalos eles de maneira individual. Entón, entrenaron unha algoritmia. En función do CV, sacaban unhos datos e clasificaban dentro dos postos que podía haber na empresa pois os que eran máis axentados para cada categoría. E directamente despois viron, non o viu Amazon, pero informaronlle a Amazon, que, por exemplo, as mulleres recomendaban máis para perfiles non técnicos e de postos de xestión de control, de coordinación. Por qué? O algoritmo estaba mal? Non, pero o algoritmo aprende do pasado. E como no pasado o que tiñan era ese esquema, ninguén se molestou en intentar evitar un nesgo que xa existía. O algoritmo non estaba ben diseñado, porque estaba diseñado para manter o que xa había. Eso é unha cosa problemática, manter o que xa hai. Eso que os decía ao principio de se uso os datos antigos, necesito moita información, eses datos non se foron recollendo ben, pois porque para entrenar necesitase moita información, pois eso non está. Sí, y creo que además también penalizaba el hecho de que pudieran tener bajas, ¿no? Entonces, como sí, las bajas que se solicitaban, pues al final quedaba reflejado y el sistema ya también, de alguna manera, nos recomendaba mujeres porque veía que hai había moitos esa... exemplos deste estilo, tamén nas empresas de aseguradoras de saúde. Pois, se eres un cliente, bueno, nas empresas aseguradoras eres un cliente, non eres un paciente. Se eres un cliente rentable ou non, pois a mellor se tes feitas moitas probas, resulta que pois a mellor non eres tan rentable. Parece que sempre estás enfermo. Claro. E a realidade é que ás veces quen fai máis probas é quen ten acceso ás probas. A mellor non é a persoa máis enferma. Quero dicir que hai un montón de exemplos, non é tampouco. Pero sí que é verdad que os conflitos éticos de nesgo empezan aí, alineando co que decías ti da parte máis ambiental. Para poder ter todo isto é preciso ter de grandes centros de datos. E os grandes centros de datos son calquera cousa menos ecolóxicos. Teñen un impacto ambiental enorme. Un impacto ambiental no consumo enerxético, que vai para o funcionamento en sí, para a refrigeración, para a creación dos dispositivos, a fabricación. Iso ten un impacto enorme nas zonas onde se emplea. Hai un público, podedes entrar, hai unha organización que se chama top500.org, e dentro dese top 500 pois publican un ranking cada 6 meses dos grandes centros de datos aos que teñen acceso de maneira internacional ordenados por potencia. E desde hai uns anos tamén publican eses mesmos 500 ordenados por impacto ambiental. Pois a lista de novembro de 2024 saca unha en xuño e outra en novembro, todos os anos, podedes ver incluso as de atrás. Pois a lista de novembro de 2024, o que ten un menor impacto ambiental está no posto 420 do ranking en canto a potencia. É dicir, todavía estamos en un punto realmente complicado. Son aspectos que son inherentes ou laterais ao desenvolvemento e que, por suposto, hai que analizar. A mí otro tema también que me preocupa, por ejemplo, el otro día en uno de los cursos que había organizado en la escuela, que está muy bien porque es un poco lo que tú dices, necesitamos de alguna manera, bueno, pues conocer la herramienta y ver un poco cómo poder adaptarla, ¿no?, a lo que es la docencia. Que nos comentaba, en este caso, Javier Martínez, que es el profesor, el porcentaje, un poco nos hace una pregunta, ¿no?, en el sentido de ¿en qué creéis que se utiliza más la inteligencia artificial? Y el resultado, nadie decía... Saúde. Claro, no tanto salud, sino toma de decisiones personales. Sí. Entonces, llega un momento en qué se puede convertir la inteligencia artificial. Es la que me va a decir si decía, ¿no? Pues voy a cortar con mi novio, pues cosas por el estilo, tomar decisiones
que tiene que tomar una persona y no apoyarse en algo que es una máquina y que en cierta forma no es capaz tampoco de poder analizar toda la situación, ¿no? Yo creo que eso también es algo que hay que tener muy en cuenta, hacia dónde vamos. Sí, precisamente hace unos días una noticia del País, el titular era ¿por qué no es buena idea consultar tu vida sentimental a la inteligencia artificial? Claro, pero es que cuando ese es el titular es que se utiliza muchísimo. Se utiliza. Es que te digo que en el curso nos quedamos todos como diciendo, perdona, es imposible. Un uso que que viron moito de acompañamento para xente que está soa. Incluso no sector dos adolescentes, esa época ás veces na que non tes unha imaxe clara da que refrexarte e tal. Eu que vou moito polos centros educativos, hai moito profesorado preocupado, por un lado, pola parte da avaliación, por suposto, pero polo outro lado, de ver que rapaces e rapazas pois, teñen como interlocutor para contarlle as súas cousas pois un algoritmo, que ademais, como non pagan a parte económica de tasa, está utilizando toda esa información para entrenar despois o seu algoritmo, porque eso mellor moita xente non o sabe, que ti cando usas esa información reverte no propio entrenamento, non? Que despois usarán para entrenar ese algoritmo ou outros, non é un único algoritmo, non? Esa parte de privacidade está dando. Eu sempre lle digo aos rapaces cando vou aos institutos, digo, pero pagades o uso da cloud? Non. E pagades por ChatGPT ou Gemini? Non. Non, sí que pagades, é un trueque. É que estamos no mundo, estamos no século 25, perdón, no 2026, e resulta que volvemos neste ámbito a un trueque. No máis alta tecnoloxía o que hai un trueque. Ti das nos servicios e eu pagoche un dato. Simplemente hai que ser consciente de eso, e sobre todo na IA, que despois ten unha realimentación. No, y un poco lo que tú dices, el hecho de también que a través del móvil, por ejemplo, tiene voz. Es decir, es como que parece que estás hablando con una persona, que no es real, lógicamente, pero que sí que puede ser que para algunas personas sea como un apoyo, ¿no? Sí. Pero bueno, mal usado, a mí me da miedo. Pois sí. Pois só por engadir o que comentabas ti, Rebeca, dos centros de datos, a Axencia Internacional de Enerxía cifrou no ano pasado que xa 1,5 da enerxía mundial que se emprega a nivel mundial vai para centros de datos. E a mí sorprendeme bastante que xa estemos nesa proporción, non? E tamén me sorprende como economista que acontece, non? Aí dentro, non? No seguinte senso. Claro, esos centros de datos consumen moitísima enerxía, o que vos acabades de decir. Pero é que non só é enerxía, é que tamén hai moitos gastos de mantenimento. Explícome. Para producir toda esa enerxía que se necesita, pois imaginadevos, pois que as empresas hidroeléctricas ou eléctricas teñen que mellorar a conducción de toda esa enerxía. Teñen que facer unhas fosas máis grandes, teñen que facer isto, teñen que mellorar isto e mellorar o outro. E que acontece? En que reverte? Pois reverten prezos de enerxía moito máis altos. Claro, pois os centros de datos teñen eses requerimentos de tantos datos, tanta enerxía que precisan, e hai que facer un investimento moi significativo. E que acontece? Que ás veces incluso houve políticas para traer políticas de gobernos de distintos cores e en distintos países para traer centros de datos, porque era lo más, era lo último, era lo de gran inversión, non? Entón, claro, chegan ali co centro de datos, vale, o centro de datos ponse así, encima se subvenciona por determinados diñeiros públicos. Moi ben, o centro de datos. Pero dese centro de datos hai que nutrilo, hai que poñerlle os cables que requira, que non son técnica. Pero que sí que se ve en Estados Unidos, por exemplo, en Ohio, hai xa moito traballo feito, onde se ve que o establecemento de centros de datos está empeorando moito o que son os prezos da electricidade, do suministro eléctrico. E hai familias que xa están facendo queixas e que se están manifestando, como que indicas, en contra do establecemento de centros de datos. Porque houve un programa de radio aínda hai pouco onde unha familia normal de 2 pensionistas comentaba que nos últimos 3-4 anos en Ohio a factura que pagaban pola luz se aumentaron 170%. Claro, isto é o que nos vai a pasar a moitos de nós por aquí se non se toman as medidas adecuadas, se non se pensa nesto da seguinte maneira. Eles van ali, por suposto, xestionan os nosos datos, sacan beneficio de moitos datos gratuitos e outros que obtiveron, vai te saber como, porque de eso tamén podíamos falar,
cal é a ética da obtención de moitos datos que van aí, que non é que ti os estés dando, é que simplemente pois, se programan bots ou se programan distintos robots para coller e traer deste foro de, imagínate, este foro de viajes especializado en India, non te preocupes que está caído 50 veces. Por qué? Porque o están atacando con distintos mecanismos para roubarlle toda a información e despois xa fan a recomendación por onde sexa, non? Xa non só se apropian de toda esa información, senón que se apropian de moitísimos outros recursos que non nos estamos dando conta. E teñen moitísimas necesidades que costan moito diñeiro establecer, pero é que esas necesidades ya está pagando a cidadanía, lamentablemente, pois a través de outros impostos ou a través de custos adicionais en electricidade. Xa non só porque a demanda sube, como economistas sabemos que cando a demanda sube, o prezo sube, senón porque tamén todos os costes adicionais de establecer esa infraestructura socialmente distribúense. Entón, distribuirse o coste, fenomenal, pero non en sí o beneficio. Entón, é un pouco complexo, un pouco, non quero dicir preocupante, nin facer demagoxia do mesmo, pero é interesante ver que nos lugares onde hai máis abundancia de centros de datos está subindo de maneira estrepitosa a factura de enerxía. Así, en termos xerais, quería mencionar. Sí, e a pregunta é iso sostible? ¿No? Esa é a pregunta despois. Tirando un pouco del hilo de todo isto, estos peligros y estas cuestiones éticas asociadas con la inteligencia artificial probablemente no impacten de la misma forma en todos los colectivos, en todas las clases sociales, ¿no? Como decía Kate Crawford en este libro tan interesante, Atlas de la Inteligencia Artificial, ni es tanta artificial ni es tanta inteligencia, ¿no? Hace una crítica en este sentido. Y en cuanto a que no es tanta artificial, habla, por ejemplo, de la necesidad que tienen que yo esto lo desconocía, de mano de obra oculta y barata para entrenar directamente, para gestionar estos algoritmos, para etiquetar imágenes, grabar voces, clasificar datos, mejorar contenidos, moderar contenidos, Sí. ¿no? O sea que, por un lado, tenemos que parte del trabajo lo están haciendo personas mal pagadas en países donde se pueden permitir el lujo de pagarles muy poco, ¿no? Por otro lado, esto que comentabais antes, de que estamos ofreciendo nuestra información casi sin darnos cuenta, ¿no? Obviamente, los colectivos más vulnerables a esta situación probablemente sean los y las jóvenes, por un lado, pero también yo creo que también le veo un sesgo de clase social. Este mito de la automatización y este sesgo tecnológico que creemos que todo lo que venga de la tecnología es neutro, es bueno, es eficiente, hasta el punto de que nuestros problemas o nuestra problemática emocional incluso acabamos contándosela, ¿no? Y entrando en intimidad con estas máquinas. Claro, probablemente esto tiene un componente de clase social también importante. Cuanto más conocimiento, cuanto más sabes, a más charlas de estas vienes, más nos enteramos de todos los riesgos que tiene, ¿no? Y si no, pues claro, te crees que un ordenador es neutral, no tiene problemas ideológicos, ¿no? Entonces, y después lo que es el acceso al uso, la digitalización, la alfabetización, que unos colectivos tengan y no otros virtual, también puede condicionar el mercado laboral en el futuro. No sé, ¿qué opináis? ¿Estas consecuencias sociales? No caso do que falaste do sesgo cultural e económico, socioeconómico. Hai moitos estudios xa que uns dos sectores máis vulnerables son os nenos e as nenas de familias con un nivel económico non demasiado alto. En primeiro lugar, porque parece que non, pero agora mesmo todo o mundo ten un teléfono. Sí. Entón, os nenos e nenas que viven nestas familias que os pais teñen que traballar con horarios complicados, non teñen o amparo de actividades extraescolares glamurosas ni non glamurosas. E moitas veces a persoa que está, o cuidador é isto. É un móvil que está simplemente para que pasen o rato, que non saia moito, tal. Como foi a televisión en el siglo XX? A televisión. O que pasa é que na televisión había contidos moderados. Si vamos atrás,
e vas a BBC ou vas aquí a Televisión Española, pois hai uns anos, falo destas canales públicas porque eran as primeiras que... tamén había unha orientación educativa dos contidos, pero isto non. Ás veces os pais pois, tampouco poden pagar pois, estos filtros parentais, están recibindo información de todas partes, sin... falabas dun criterio. Claro, non hai quen lles explique tampouco as súas familias que hai estes riscos, porque nos centros hai moitos... creo que a Guardia Civil ou a Policía Nacional, non sei cal das dúas entidades, que vai polos centros e fai unhas charlas moi interesantes para pais, nais e para os rapaces a propósito da privacidade, das redes sociais, do uso das IAs e todo isto. Que ocorre? Que moitas veces estas familias que son máis vulnerables non teñen a oportunidade de parar nos seus traballos un par de horas ou 3 horas e poder ir ali e escoitar. Entón, pois falta ese tipo de información, que tamén interesa que non este moi extendida, porque... Bueno, a información témola, que nos contratos estos cando instalas algo, tes aí un contrato enorme. Outra cosa que ninguén lee, pero bueno. Entón, claro que sí, vulnerable. O que falabas ti dos traballadores, aí non moitos, hai unha noticia, hai de vez en cando algunha destas, dos moderadores de contidos. Os moderadores de contidos ven de todo. E o impacto que ten psicolóxicamente para eles. Por así, un traballo moi mal remunerado. Son os novos operarios das fábricas do século XVIII que traballaban cheos de carbón e respiraban de todo, pois esos son os novos operarios que temos agora, con daño distinto, pero bueno, sí. Y también yo creo que quizás es la mujer la que sufre a lo mejor un resultado, ¿no?, más negativo para ella, porque es muy habitual que aparezca contenido pornográfico que se ha generado con la IA y curiosamente lo que normalmente sucede es que es para ir en contra de alguna mujer. Y eso al final se hace una divulgación y el poder de alguna manera revertir esa situación es muy difícil, porque una vez que aparece una imagen, eso impacta. Y por mucho que quiera revertirlo y considerar que está hecha con inteligencia artificial, bueno, pues al final siempre queda eso por detrás, ¿no? Entonces, y sí que hay estudios que dicen que básicamente el 95% de las mujeres son las que sufren este tipo de situaciones. Entonces, bueno, yo creo que también el mal uso que se le da muchas veces a la inteligencia artificial, y es muy fácil. Yo este año en Navidades me hicieron una cosa familiar y tal con inteligencia artificial y me quedé alucinada, porque era ponerle 2 fotos de 2 cositas y hicieron maravilla. Entonces, bueno, querer se puede hacer muchas cosas con muy poco conocimiento, que yo creo que también es otro tema. Es decir, el conocimiento que quieres es prácticamente nulo. Es, de alguna manera, ceder parte de tus datos, ceder parte de tu información y que de alguna manera luego, bueno, pues se pueda trabajar con ella, pero con unas pautas muy simples se puede obtener resultados que luego, cuando haces difusión, pueden ser muy peligrosas. Que María é da parte económica, sí? Pois o problema é o concepto de gratuidade. Sí. Exacto. Este é o problema que eso ya creo, desde o meu punto de vista, o concepto de gratuidade. Sí. Porque non sei por que pensamos que para coller unha roupa temos que pagala, pero para facer unha montaxe con unhas fotos é gratuito, ademais temos dereito a que sexa gratuito, que non tiñamos ninguna repercusión. Non é gratuito, estás cedendo a tua fotografía. Cando se vai usar ou para que se usará ou... Sí. No momento que accedes. É certo, bueno, sí, hai moito que engadir aí, non? Eu creo que hai moitos dos nosos rapaces e rapazas non entenden a diferencia entre valor e prezo, non? E todo o que conleva, non? Pois a expoñerse eles físicamente, persoalmente, emocionalmente, pois vale, non o estás pagando, non estás cobrando por elo, pero sí que ten moito valor para a compañía, definitivamente rentabilizará con maiores prezos para outros ou para el no futuro, pero el tamén está pagando, definitivamente. Eu quería entrar un poquinho no que comentaches antes, se é sostible isto e no tema dos traballadores, que tamén me preocupa moito. Porque hai unha nova, en inglés, lle chaman os data workers, non? Como un novo termo. Cando nos contaron isto da IA, pois tiñémolo asociado máis con Silicon Valley, programadores super ben pagados, con todo ese glamour.
pero de repente isto pasa un pouco como os calling centers, non? Que están maioritariamente para incluso as mellores empresas do mundo, IBM, chamalle o que queiras, non? Empresas profesionais e tal, que os teñen en India, non? Pois isto é un pouco parecido, non? Moitos non son programadores, nin os seus oficios son de programar, son simplemente o que lle chaman data workers, que son persoas que traballan en condicións daquela maneira e que teñen por oficio, pois, facer os tags, a clasificación das palabras ou do que lles pidan, limpar as bases de datos e demais, non? Entón, eu creo que tampouco sabemos moito diso, pero grazas ao seu traballo, pois, hoxe en día, pois temos moitas ferramentas que de outra maneira ao mellor non teríamos, non? E sí que hai moita diferencia das condicións laborais, non? Da propio IA, non? Entonces a IA primeiro non é inicialmente o que todos tiñemos pensado, non? E todo ese Silicon Valley na cabeza está moi ben, hai grandísimas empresas, pero non todas, non, por suposto, a grande parte da súa forza laboral non está nin aí, está noutros sitios e houve, pois, magnates que fixeron recortes moi significativos no que son as súas empresas de IA. Sobre se é sostible ou non, pois moi boa pregunta. Eu penso que deberíamos facer axustes, non? Axustes tanto nos termos de uso como nas posibilidades de programación e mellora do que xa hai feito, non? Porque, a ver, moi sostible hoxe por hoxe, que o nivel de utilización, chamémoslle, que pode ser marxinal con respecto á potencialidade completa, e se xa empregamos 1,5% da enerxía mundial, pois isto de moi sostible no longo prazo non é, a menos que pois poñamos pois determinadas regras de xogo, non? Como empregar a IA tamén é algo importante. O mellor estamos matando, non o sei, moscas a cañonazos. O mellor non é preciso utilizar o ChatGPT para preguntar non sei o que cousa, non? Entonces, eu penso que temos que tamén traballar moito desde a educación, desde a formación e desde unha perspectiva máis transversal moitos destes ámbitos para facela máis sostible. O Gallá o fora, e o Gallá non tivera ningún destes impactos, e o Gallá pois, non houbera data workers, senón que todo o mundo tivera o seu soldo e as súas boas posibilidades de traballo, non? Pero definitivamente eu creo que é un sistema mellorable, que o Gallá pois, se mellore. E aínda que en Europa sempre se ríen de nós porque non facemos máis que regular, pareceme estupendo que regulen a IA, pareceme estupendo que Europa fora o primeiro continente que sacou o que chaman a ACTA, bueno, o Regulamento Europeo de Inteligencia Artificial do 24, e pareceme máis que nada super necesario, porque senón definitivamente non vai ser sostible por múltiples perspectivas. Non sei se querías decir algo, Rebeca. No, que como te voy a apuntar algo, non sei se querías... Sí, non, é que cando se fala de regulación, que, claro, é un concepto que está moi en Europa, pois para uso, a privacidade que nos beneficia a todos, esta legislación que obriga a detallar o uso, de non utilizar según que cousas para máis aló do que está establecido. Tamén hai unha corrente en Europa de investigadores, de investigadoras que están preocupados por ese regulamento, porque se tú regulas moito e non permites acceder á información para despois poder deseñar algoritmia deste estilo de inteligencia artificial que despois é competitiva para a zona, porque despois tamén falase moito da soberanía tecnolóxica. Sí, espectacular. Entón, falase de que isto todos son ferramentas críticas para un país. Son ferramentas críticas para un país, para unha zona, para defenderse ou, chegado o caso, incluso para atacar. Porque a xente fala de defensa electrónica, que é o termo políticamente correcto, non? O que quería decir é, se a regulación non é global, o que hai unha diferencia competitiva. Isto é un problema tamén para os gobernos, quero dicir que dicindo que é verdad que hai que educar a cidadanía e saber o problema da privacidade e protexer a xente máis vulnerable para que teña esta protección, ao mesmo tempo hai unha negociación entre hasta onde permites, porque senón a xente que investiga aquí, a xente que traballa aquí, pois comparativamente con outros países, pois, por exemplo, China, non? Que non ten ese tipo, bueno, ademais é un réxime político totalmente diferente, no que os datos da poboación están a disposición de todo o mundo, empezando polo goberno, e despois vexo nos artigos, cando publican, masivo de datos
son sempre investigadores e investigadoras que traballan nesa zona. Tal cual. Porque son os que teñen acceso porque lles deu permiso pois, a autoridade conveniente. Non? E porque ali pois, a defensa da privacidade individual non existe. Non? Entón, bueno, simplemente que isto é tan complexo que chegamos incluso a puntos de eso, de infraestructuras críticas, porque isto é todo de infraestructura crítica ao final. Eso son infraestructuras de defensa tamén. Sí. É certo, é certo que as Nacións Unidas de feito pide que haxa pois acordos mínimos globais, entendementos mínimos globais con respecto a este tema, porque senón efectivamente é toda unha utilización moi diferenciada, como estamos a ver, é moi sesgada hacia determinadas perspectivas e pode ser francamente moi dañina, tes toda a razón. Pero tamén me parece moi preocupante se se estendera a visión puramente norteamericana. Non? Tamén me preocuparía, tamén case eu prefiro vivir na Europa regulada, aínda que non sei, porque o mellor é por temor ao risco, por incertidume, probablemente bastante incertidume, falta de coñecemento, falta de transparencia do que se está a facer, falta de eses decálogos básicos, ¿no? Entonces, o falta de, bueno, vale, cando ás veces bromean connosco e nos din, isto non ten un manual de instruccións, por múltiples circunstancias que te topas na tua vida, non? Che din, isto non ten un manual de instruccións, pero isto dai algo de manual de instruccións, tiñan que traer. Non veo entender, non? Entón, sí que é certo que o que tú comentas é absolutamente correcto, pero ben é certo que eu penso que debemos, como sociedade madura, debatir que límites lle poñemos, se a que lle poñemos límites, cando é aceptable, cando non é aceptable, e, sobre todo, pois, tamén facilitarnos un pouco o traballo desde a perspectiva social e de investigación, de docencia e demais, porque ás veces tampouco sabes que é ético e que non é. É moi común atoparse con esas circunstancias. Bueno, nos quedan muchísimos temas por tratar. Aquí apuntados yo tenía en temas específicamente de género, los asistentes personales inteligentes, Cortana, Siri, Alexa, con qué perfil se crearon, como la lucha feminista, vamos a decirlo así, ha peleado para que no sean tan generados con esos estereotipos de género tan potentes. El diseño de la robótica humanoide también sexualizada y estereotipada, la existencia, desgraciadamente, tan famosa hoy en día de aplicaciones que crean imágenes falsificadas, como Grok, ¿no? de desnudos, que desde los grandes tecnócratas nos dicen que, bueno, al final se puede desnudar a cualquiera, ya, pero si ves a Elon Musk desnudo, pues te ríes y ya está. Pero todos y todas sabemos que esto al final tiene un componente de género potentísimo y quienes más sufren este tipo de acoso en las redes por desnudos son mujeres. Esto es una evidencia, ¿no? Todo esto nos queda ahí para otra reunión, para otra mesa redonda. La relación público-privada con esto de que estabais discutiendo, ¿qué papel debería tener lo público en todo este desarrollo? Porque en este momento es privado, es exclusivamente de empresas privadas y además de muy pocas empresas, ¿no? No es un mercado precisamente de competencia perfecta, no. Es un oligopolio tremendo donde no te estás comiendo, cada una de estas empresas está comiendo pues el 20 o el 30% del mercado mundial. O sea, esto ya es a una dimensión tremenda, ¿no? Entonces, si los intereses de estos tecnócratas deberían estar más controlados y poniéndome más radical, incluso si las democracias liberales están un poco en riesgo ante los ataques que estamos sufriendo en este momento de estas personas. Bueno, en fin, temas para tratar en otro momento, porque en 5 minutos Rebeca tiene que marcharse, ya está alargando su presencia aquí, a lo cual agradecemos muchísimo porque tenía otros compromisos previos. Por lo tanto, tenemos un pequeño ratito para que comentéis, preguntéis, os expreséis como consideréis. Hola, muchas gracias a todas, muy interesante.
Estamos viendo la postura de la inteligencia artificial con todos los riesgos que asume y se han tratado un montón de ellos, ¿no? Pero yo creo que la inteligencia artificial también es la solución a esos problemas, porque la inteligencia artificial ha venido para quedarse. Entonces hay que ver que la propia inteligencia artificial hay que buscar que sea la que dé soluciones a cada uno de los problemas que estamos viendo. Por supuesto, hace falta regulación. La prohibición es algo que no gusta. A veces hay que prohibir cosas pues, para impedir seguir sangrando, pero seguramente no sea la solución. La solución quizá debería de ser, por ser anti-Trump, utilizar no al que está enfrente o la tecnología o la herramienta como una enemiga, sino como vamos a aliarnos con ella precisamente para dar solución a los problemas que haya podido ir generando. Cuando hablamos de lo fácil que es emitir bulos y difamar, vamos a utilizar la propia inteligencia artificial y esa característica que tiene de inmediatez y de ámbito de extensión, precisamente para que pueda captar esos bulos y directamente los anule sin posibilidad de que sigan difundiéndolo. ¿Quién lo puede hacer más que la inteligencia artificial? Solo ella. En el momento en que estamos, ¿no? Luego se hablaba de, sí, da muchísima información y también hay que generar criterio, ¿no? Comentaba María, pero es que es todavía más peligroso. Es que dar tanta información, el efecto que tiene en la educación es precisamente anular el criterio, porque ya, como se dice, como está, ya no tengo yo que pensar ni cuestionarme eso. Pero la propia inteligencia podía ayudar al aprendizaje a plantear, no sé cómo, efectivamente, pero creo que es la solución. Dar la vuelta a esto y utilizar la propia inteligencia artificial, ¿no? Ahora con la prohibición de esto de los niños menores de 16 años, el que utilizan, claro, es una amenaza que ya han saltado los trampistas, evidentemente, pero a lo mejor hay que hacerles ver, convencerles y hacerles ver que también es rentable, que es quizá lo único que busquen ellos, el hecho de que esto se dé la vuelta y ayuden ellos mismos a qué algoritmos se pueden hacer para educar, ¿vale? Y luego esto no es más que un reflejo de la sociedad, ¿no? Cuando se habla de que los niños a los 8 años tienen acceso a ver porno y además cada vez es más violento y el impacto que esto tiene, por supuesto, pero hay otra pregunta anterior. ¿Por qué se hacen ese tipo de vídeos donde degeneran a la mujer? ¿Qué problema hay en la sociedad para que eso exista? Luego es un problema derivado que lo vean los niños, pero el que eso se pueda vender, bueno, me estoy enrollando, pero creo que la inteligencia artificial es la solución a los problemas que ha generado. Sí. Eu non creo que sexa un problema derivado, a verdad. Sinto ser os contidos porque falaches agora de sexo e porno violento, esos contidos sempre houbo. O que pasa é que as canales de distribución dese contido eran unhas canles nas que, bueno, había que entrar neses grupos. O que falei ao principio que comentaba da inmediatez o impacto, é que agora eso chega a calquera. É un neno, unha nena pequeno, non está moi claro o impacto que pode ter. Antes, un neno desa edade era moi raro que poidera acceder a ese tipo de contidos. Quen di pornografía fala contidos violentos, outro tipo de contidos educativos en determinadas tendencias ideolóxicas ou en todas as tendencias ideolóxicas. E, ao final, as redes sociais fan un efecto amplificador porque hai un efecto túnel. É dicir, mosanche cousa, o obxectivo é que ti estés conectado moito tempo. Non vos pasa que vos conectades a calquera e credes que estades 5 minutos e levades 15 ou unha hora. Ese é o obxectivo, están diseñadas para eso, para mostrarche cousas que capten a túa atención. E se a ti capta a túa atención falar de, non sei, pois as feminazis, pois monchanche un montón de contido sobre eso. Entón hai ao final un efecto túnel, tes acabas pensando que a maioría da sociedade pensa así, porque ti estás vendo eso, é o único que che está enseñando. Vale? Quen di deso, di pois da pornografía, de contidos violentos, de outro tipo de
ainda saliu aí non moito unha noticia, sale de vez en cando, non? Estos efectos de lavado de cerebro que din, non? Antes para lavar un cerebro ou reeducar un cerebro había que ter un contacto moi cercano con esa xente. Agora, a través deste tipo de contidos, sí que existe, de forma remota. Ainda non moito aparece unha nova dunha rapariga de Ferrol, moi nova, que estaba, bueno, pois, falaban dunha radicalización hacia un tipo de violencia religiosa, non? Fora todo a través dos dispositivos. Entón, non é tanto un reflexo da sociedade en xeral, senón a parcialidade do reflexo que ti percibes no teu teléfono. Ti non estás percibindo a sociedade polo incompleto, coa variación que hai, a variedade que hai, solo o que creen que te interesa a ti, ou, ainda peor, o que creen que debería interesarche. Vale? Non é complicado. Totalmente de acuerdo. Lo único que quizá empezar a poner más el foco en cómo esa inteligencia artificial, esos algoritmos pueden ayudar a los problemas que se generan. No, sí, estos algoritmos de recomendación que recomendan contidos para ti, xa hai moita tecnoloxía que indica como refrescar para que non teñan este efecto túnel. O que pasa que non interesa. A mellor non interesa. Este é un problema dos algoritmos de recomendación que é vello, xa cando, bueno, traballei neso hai moitos anos, cando empezaban, xa era un problema vello, o problema de como iniciar o algoritmo de recomendación, como facer para que non teña este efecto túnel endogámico, xa hai moita variación de como facer eso, e podese facerse, por suposto, unha algoritmia, pero alguén lle ten que interesar que eso sexa así. Bueno, pues creo que lo vamos a dejar aquí, el tiempo nos come. Muchísimas gracias a Ángeles, a Rebeca, a María, por haber participado hoy aquí. A mí me ha resultado súper interesante todo lo que habéis comentado. Espero que a todas y todos vosotros que estáis ahí también haya sido interesante. Muchísimas gracias también a vosotras y a vosotros por asistir hoy y hasta la próxima. Muchas gracias.